O PSOE de Pontevedra volve exixir que o aparcadoiro do Gran Montecelo sexa público e gratuito. Os socialistas recordaron que das 1.200 prazas que proxecta a Xunta de Galicia, 900 serán de pago. Rueda saiu con diferentes excusas. Primeiro dixo que ian a ser prezos asequibles. O concepto asequible non é un concepto obxectivo, non depende para quen. E despois o último dixo que ian a ser similares aos do Cunqueiro. E se temos en conta coa primeira media hora gratuita. Unha media hora gratuita todos sabemos os que asistimos a Montecelo que non dá nin para chegar o teu servizo que tes que someterte, non? E polo tanto, despois o prezo incrementas ata €1 a hora, que moitas veces é inasumible. Hoxe, alcaldes e voceiros da formación dos concellos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reuníronse ás portas do actual hospital, acompañados da súa deputada Paloma Castro e do secretario provincial pontevedrés David Regades. Un servicio público es la sanidad y un servicio público es el aparcamiento y la garantía del aparcamiento para todos los vecinos, vecinas que se dirigen a este hospital. Bien sean como enfermos, como enfermas o bien sean como visitadores de esos enfermos, de esos residentes en este hospital o bien sean como trabajadoras y trabajadores. No puede ser que un servicio público sea 100% público si no se garantiza el acceso, la accesibilidad a ese servicio público. Pola súa banda, os socialistas de Pontevedra darán un paso máis. Iván Puentes anunciou que elevarán ao vindeiro pleno unha moción que, ademais de defender que o aparcadoiro non sexa de pago, inste o goberno local a impulsar alternativas de estacionamento gratuito, como ocorreu no Concello de Vigo. Que no caso de que a Xunta sega teimando en construir un aparcamento privado de pago e a prezos abusivos, pois o Concello de Pontevedra tome tamén nota de boas prácticas e busque fórmulas para habilitar desde a iniciativa municipal prazas de aparcamento gratuitas no entorno de Montecelo. Os socialistas demandan ademais que se reforce a liña de transporte público en autobús para optimizar a conectividade da cidade e do conxunto da área sanitaria con Montecelo. Dende a formación animan tamén a cidadanía a participar na manifestación convocada en Santiago pola plataforma SOS Sanidade Pública para demostrar a súa oposición aos plans da Xunta de Galicia.